Fai case 20 anos da Guerra do Bonito de Burela, o conflito que enfrentou os mariñeiros españoles cos ingleses e franceses por practicar estes últimos pesca ilegal nas augas do Cantábrico. Os mariñeiros burelenses e asturianos de Cantabria e do País Vasco pois tiveron un conflicto cos franceses porque eles utilizaban as volantas que cuadriplicaban o tamaño permitido, arrastraban todo o fondo do mar. Breixo e Adrián, burelenses e titulados en produción na Escola de Imaxes Son, decidiron rescatar xuntos as testemunhas daquel acontecemento, recollelas nun documental coincidindo co seu 20 aniversario o ano que ven. El sacou o tema da Guerra do Bonito, da Gabriel. Entón dixemos, bueno, pues, xuntámonos, nas vacacións pues, vamos organizando un pouco, falando ca xente que non haberá problema, e así foi un pouco o origen de todo. E aproveitando o 20º aniversario, falar cas institucións de aquí, pois deixar un DVD aí na asociación a Moncloa, outro no Concello, nos institutos, porque nosotros deste feito tuvemos constancia, pero mínima, non? Unhas imaxes que nos enseñou unha profesora nunha clase, pouco, pois ter un documento audiovisual completo, pois supoño que lles gustará ás xeracións que veñan. O audiovisual dará voz a testigos do momento máis tenso vivido naquel conflito. O barco francés La Gabriel era capturado con aparellos ilegais pola flota boniteira española e levado a Porto. Xusto aquí, na que é agora a bella lonxa, estaba Gloria, esperando xunto á multitude de burelenses a chegada das embarcacións. Que eran muchísimos, 400 e pico. Eran moitos. Entón foron entrando. Tiñamos medo que pasara algo, que houbera que tiraran tiros, que mataran a alguén, porque eles traían armas, pero non, eles non se meteron con naide. Un fito histórico contado desde os ollos dos propios protagonistas. Todas as persoas que entrevistamos, pois ou ben traballaban aquí no mar daquela, ou na cofradía, estiveron ali, viviron o conflicto, viviron os problemas cos franceses, os rifirrafes, todo xente que viviu daquela fai 20 anos e que o quere contar. Para a rodaxe contan con material técnico prestado pola Fundación TIC. Deixarnos iluminación, sonido, micros, o sea, total accesibilidade, vamos. Que falas con outras persoas, a mellor que estudiaron en outras escuelas, en outros ambientes, que che dicen que a mellor non teñen esa accesibilidade, vamos. O documental estará rematado nos vindeiros meses e sairá á luz a principios de ano.